A candidatura das Illas Atlánticas para converterse en Patrimonio Mundial continúa o seu camiño, despois de que no pasado mes de febreiro a UNESCO incluíse a proposta da Xunta na súa lista indicativa. O que toca agora é amosar o respaldo ao proxecto, e iso foi o que fixo o conselleiro de Cultura hoxe. Román Rodríguez viaxou ata Ons para visitar un campamento xuvenil no que 60 mozos coñecen a riqueza cultural, paisaxística e medioambiental do Parque Nacional. As Illas Ons, que forman parte dunha candidatura a Patrimonio da Humanidade denominada CIES, Illas Atlánticas, Parque Nacional Illas Atlánticas, que de algún xeito queremos poñer en valor e queremos difundir como unha aposta, neste caso, do conxunto de Galicia por unha candidatura que xa está registrada, neste caso, na lista indicativa da UNESCO, é dicir, xa está para ser impulsada dende o punto de vista da promoción no órgano que ten que decidir sobre a mesma como é a UNESCO. Chegar ata aquí, di o responsable de Cultura, foi un proceso longo e laborioso coa creación dun documento técnico da candidatura remitido despois ao Goberno de España para a súa aprobación. Agora, lembra Román Rodríguez, queda o máis importante, que os técnicos da UNESCO vexan na candidatura das Illas Atlánticas toda a súa potencialidade e riqueza natural, paisaxística e cultural. Os técnicos da UNESCO van a evaluar pois os valores ambientais, culturais que poñen en valor pois a petición, neste caso, por parte da Xunta de Galicia desta candidatura. O conselleiro aproveitou para lembrar que a da Xunta é a única candidatura oficial que existe perante UNESCO en relación á iniciativa paralela lanzada polo Concello de Vigo para acadar ese recoñecemento únicamente pro arquipélago de Cíes. Se leva falando moito tempo de outras candidaturas que non existen e que simplemente pois, son declaracións mediáticas, declaracións de prensa. A única candidatura que existe para declarar o Parque Nacional Illas Atlánticas como Patrimonio da Humanidade é a que estamos aquí divulgando e promocionando. A candidatura do Goberno galego a Patrimonio Mundial inclúe o conxunto do actual Parque Nacional das Illas Atlánticas, composto por Ons, Sálvora, Cortegada e as Cíes.